A Mostra de Teatro Infantil de Ribeira cumpre un cuarto de século cunha ampla programación. Para conmemorar os 25 anos de actividade, Concello e Grupo Municipal de Teatro organizan unha semana chea de interpretación. Os días entre o martes 27 e o sábado 31 de maio estarán protagonizados en Ribeira polo teatro infantil. A Mostra Municipal cumpre 25 anos e para iso chega cunha ampla programación. Compañías de todas partes do Concello e da comarca chegan á localidade para ofrecer a mellor interpretación aos máis cativos. Unha actividade que pretende poñer en valor as creacións teatrais feitas por e para os pequenos. É unha cita que nos permite poñer en valor a creación teatral feita polos máis pequenos. Este ano a edición terá lugar na última semana de maio, é dicir, para a vindeira semana. Comezaremos o 27 de maio e remataremos o 31 de maio. Serán no Auditorio Municipal ás 7:30 da tarde e contará con agrupacións teatrais pois xa consolidadas nesta mostra. Case 80 artistas pasarán por Ribeira durante toda a semana, entre as que figurarán agrupacións teatrais infantís xa consolidadas como o propio Grupo Municipal Infantil. E serán máis de 75 artistas, porque non só temos que contar os participantes da mostra, senón pois todas as persoas que colaboran nas tarefas de escenografía e tamén o profesorado, as AMPAs e familiares dos artistas que están pois ao final axudando con todo iso. As funcións, como xa dixen, serán todas ás 7:30 da tarde, con entrada gratuíta, por suposto. A apertura de portas será media hora antes para todos aqueles e aquelas que queiran xa asistir con tempo. A actuación final correrá a cargo do grupo ribeirense que contará a historia de Don Nicanor. Fálanos de Don Nicanor, que é un persoaxe que vai viaxando polo mundo e se vai atopando animais. Entón, vais atopando animais que por unha razón ou por outra deixaron a súa manda ou máis que nada os botaron. Entonces, na súa viaxe polo mundo vais atopando con diferentes animais que van tendo estos problemas e hasta ao final conseguir facer como unha troupe bastante numerosa e chega un momento no que, como son tantos, non saben moi ben como se van a manter e deciden montar un circo. Esta obra é especial para Romero, xa que, malia a partir dunha historia xa creada con texto escrito, a segunda parte da representación está ideada polos propios alumnos. Gústame moito que os rapaces e as rapazas do grupo de teatro participen na creación da obra. Entonces, bueno, partimos de un texto xa escrito e hai unha adaptación na que participan os rapaces de varias maneiras, tanto no vestiario, que sempre me gusta que escollan eles, como no que se vai a ver na segunda parte da obra, vale? Que non vou desvelar hasta o sábado.